Seguimos entón coa segunda sesión que xa comenzamos esta mañá co título Iglesias e asistencia social na migración a Francia na posguerra. María José xa falou esta mañá e agora podemos dar paso en primeiro lugar a ponencia o relatorio Iglesia e migración a Europa na Galicia dos anos 50 a cargo de Xosé Ramón Rodríguez Lago e Luis Domínguez Castro. Presentación moi breve. Xosé Ramón Rodríguez Lago, profesor titular de Historia Contemporánea na Universidade de Vigo, que formado na Universidade de Santiago de Compostela, e o grande especialista en Historia da Igrexa Galega no século XX, tema que ten alicados moi diversos traballos que non vou agora aquí detallar, mentres Luis Domínguez Castro tamén é igualmente formado na USC, catedrático de Historia Contemporánea na Universidade de Vigo, autor de varios traballos sobre Historia Agraria, Historia do Viño, xa nos últimos tempos, desde hai tempos radicando máis na historia do exilio da cooperación regional transfronteiriza, pero tamén a historia do exilio, a historia do europeísmo de posguerra, igualmente membro do Arquivo de Migración Galega. Sen máis, tenéis a palabra. Moi ben, pois imos continuar entón co debate, que é o máis importante, creo que o máis enriquecedor que podemos sacar, ademais das comunicacións que nos podamos facer. Neste caso, nos tivemos a sorte e a oportunidade de facer un traballo conxunto, tema negro, como dicía esta mañán, porque, bueno, en parte é recuperar un tema que, de alguma maneira, traballaron na tese de unha maneira superficial e agora tivemos un tempo e unha oportunidade para afondar en algunhas cuestións que parecían daquela interesantes. Eu vou traballar, explicar máis ben a cuestión de como chega a Galicia ou que papel ten Galicia ou a Igrexa Galega ou algúns galegos dentro da Igrexa con respecto á migración e con respecto ás redes institucionais que creanse na migración, pero, lóxicamente, antes de afondar nesa cuestión de como chega a Galicia ou os galegos a esas redes institucionais, penso que é lógico falar dese contexto do que vimos falando pola mañán, dese contexto de Europa da posguerra e de que papel ten a Igrexa... Sí, moitas gracias. Desculpa. De que papel ten a Igrexa Católica galega dentro da Igrexa Católica Española e dentro da Igrexa Católica Universal, que é o que imos ver. Imos dividir, entón, a explicación en dúas partes. Unha primeira desas redes institucionais que conectan o internacional, ou o global, se queremos, neste caso máis no ámbito europeo, co español e co galego. E despois, o profesor Luis Domínguez Castro falará dun aspecto determinado, bastante particular, pero tamén moi interesante no caso galego, que vai ser o apostolado do mar, o que ele adicou, tivo a oportunidade de consultar ademais os arquivos diocesáns da diocese de Tui, que o que veremos é unha das dióceses protagonistas dese apostolado a nivel nacional, estatal e a nivel internacional, incluso, como veremos. Ben, dito isto, vou pasar entón a esta primeira diapositiva, que non sei se temos unha visión, bueno, igual está un pouco pequeno, non sei se vedes ben, pero é un pouco na parte esquerda que temos na pantalla, estarían as redes internacionais, analizadas cronolóxicamente, e un pouco cos líderes que van ser destacados neste momento nesas redes, e na parte dereita serían como emerxen esas redes institucionais en Galicia, que, como veremos, emerxen inicialmente como dúas vías diversentes que ao final van converser. Van converser precisamente por a presión das redes internacionais. E isto é interesante. É interesante ter en conta que os anos 50 para a Igrexa Española, igual que para España, son os anos do proxecto de internacionalización e integración no mundo global. Hai, lóxicamente, unha necesidade de deixar atrás o allamento político e tamén, en certo sentido, esa singularidade eclesial que ten que integrarse no ámbito internacional. E a migración é un contexto privilexiado para ver todas estas cuestións, lóxicamente, porque non deixa de trasladar o que pasa no marco transnacional, non só na diplomacia, senón toda a esfera económica e a esfera dos movimentos culturais e religiosos tamén neste caso. Vou chegarme mellor a pantalla, entre outras cousas, porque desde aquí non leo ben. Podemos
organizacións institucionais de carácter internacional teñen que ver con esa dinámica da posguerra, que teñen que ver con unha dinámica da posguerra que xa comeza antes do fin da Segunda Guerra Mundial. Antes de rematar a Segunda Guerra Mundial, hai unha organización que depende da Conferencia Nacional Episcopal Norteamericana, que é o World Relief Services, que é os servicios para a reconstrucción da guerra, creada e financiada fundamentalmente por los norteamericanos, por los católicos norteamericanos. Está hablando de la cámara de vídeo vocal. Sí. Se escoita, pero non se está vendo nada. Se está vendo aquí la mesa. Ben, se está vendo a mesa, non se ve tampouco a pantalla. Se está vendo neste momento. Vale. Vale, entón, cando puedas, incorpórate despois a Vale, cámara. vale. Queres que lle xire a cámara e... No, porque non se vai, o que ele está contando non se vai a, non é capaz de captalo a pantalla. Despois Volveré, non te preocupes. Comento esa primeira diapositiva e volvo a mesa. Non hai problema. Esta primeira, simplemente. Esa primeira organización de World Relief Services vai ser o fundamento financiero e o fundamento da asesoría católica ante a Santa Sede e de todas as estrategias que van se inaugurar na posguerra. Primeiro porque daos cartos, como dicíamos esta mañá, os norteamericanos teñen unha potencia financiera que vai ter moito que ver ca Igrexa Católica despois da Segunda Guerra Mundial. Créase en marzo de 1943 e dende ese primeiro momento xa vai actuar nos primeiros meses na Europa que está se a reconstruir despois da ocupación do Terceiro Reich e que ainda está en un momento inicial. Estánse a iniciar todas unhas estrategias de axuda ao mundo dos refugiados, un mundo de refugiados que xa ten moita experiencia previa da axuda, por exemplo, dos cuáqueros ou da Cruz Vermella, e que, por lo tanto, esta é unha alternativa máis, é a alternativa confesional católica a esa axuda a refugiados. Cando remata a Segunda Guerra Mundial, digamos que hai dúas institucións fundamentais que van a coordinar toda esta política migratoria. Unha en Roma, que é a sede institucional, a sede da xerarquía eclesiástica que vai ter na Sagrada Congregación Consistorial, que é a Sagrada Congregación da Organización dos Bispos, e o Ministerio do Control dos Bispos a nivel do Vaticano, que vai ter primeiro como prefecto o cardenal Piazza e logo, a partir de 1957, o cardenal Mini, que veremos que acabará en 1959 vindo ao Congreso Internacional que celebrase en Vigo, do Apostolado de Mar, pero tamén en setembro de 1959, na reunión da Comisión Episcopal de Migración en Madrid, celebrado en Madrid, tamén está o cardenal Mini, é dicir, a persoa máis importante dentro da Igrexa Católica a nivel global para o tema da migración. Esa sería a parte institucional, xerárquica, pero, como dicía, a parte executiva está en Xinebra, porque en Xinebra é onde esa delegación de norteamericanos, o máis importante é James Norris, dende suño de 1951, establece a Comisión Internacional Católica para as Migracións. James Norris, xunto a outro norteamericano, Paul Gordon, e xunto a un canadiense, Jean-Baptiste Talancourt, é dicir, son dous estadounidenses e un canadense, os que están a coordinar a política das migracións, que teñen que ver directamente con toda a axuda a refugiados e que teñen que ver directamente cos organismos da ONU que están en Xinebra. É dicir, hai unha correlación entre a ONU, igual que a UNESCO, etc., e os organismos católicos que creanse en paralelo para ter unha ponte de conexión nesa axuda a refugiados. Despois de suño de 1951, a nivel internacional, é cando empezase a generar esa dinámica de como hai que organizar todo este contexto da posguerra e como hai que facer unha labor fronte ás migracións, unha labor eclesial que teña un sentido máis orgánico, que non dependa simplemente das bondades ou das iniciativas particulares de cada quen. Iso dá lugar a unha primeira conferencia xeral que, curiosamente, ou non tan curiosamente, ten lugar en Barcelona, primeira conferencia xeral da Comisión Católica Internacional das Migracións ten lugar en Barcelona, mentre celebrase o Congreso Eucarístico de Barcelona de 1952. Ese Congreso Eucarístico de Barcelona de maio de 1952 ten representantes de todos os países que participan nesa Comisión Católica e unha moi baixa representación española, así que ínfima, ou moi reducida a representación española, moi significativamente. Porque ata ese momento o tema da migración para a Igrexa Española e, por tanto, para a Igrexa Galega prácticamente non existe. Non hai referencia a esta temática. O veremos logo como se desenvolve.
A Exul Familia é o resultado de todo ese proceso. Todo ese proceso de conexión entre estas institucións, a Sagrada Congregación Consistorial, o Consello Internacional de Comisión Católica Internacional de Ginebra e a Conferencia Xeral, dan lugar, como resultado, a Exul Familia. E, a través de aí, pues, canalízase todas as accións da Exul Familia a través, de novo, de dous organismos. Un organismo fundamental, que está no outra vez, que é o Consello Superior da Migración, despois falarei de quen está como delegado español aí, e outro organismo dependente deste primeiro, do Consello Superior, que son as diferentes seccións. Dentro delas hai unha sección que é a Secretariado Internacional de Apostolado do Mar, do que falará logo o profesor Luis Domínguez Castro. Ben, como vemos, no caso español, había dúas liñas diversentes, unha apostolado do mar, que logo se falará, que por iso non vou parar agora nele, outra máis directamente relacionada cas migracións, que van converser finalmente no ano 58-59, cando o apostolado do mar pasa a depender da Comisión de Migración, pasa a ser unha sección da Comisión de Migración. Cando esta mañán comentábase a pregunta de, bueno, pero que iniciativas previas había dentro da Iglesia Española, que, bueno, pois temos algunha iniciativa previa da Iglesia Española, pero é interesante de ver como nace esta iniciativa previa. En realidad, a primeira iniciativa para apoio aos refugiados e aos exiliados españoles, fundamentalmente en Francia, nace non pola iniciativa española, senón nace pola iniciativa internacional. E son dúas, bueno, de alguma maneira internacional, porque tamén hai unha iniciativa española, pero non é a do interior do España. A primeira iniciativa para axudar os refugiados católicos, dende un punto de vista católico, e que a Igrexa ofrece o seu apoio, é unha iniciativa dos exiliados republicanos. E o propio goberno republicano, o que en 1947 presenta en la Santa Sede, José María Semprún, ministro sen carteira, que presenta en la Santa Sede co apoio do arzobispo de Toulouse, Cardenal Saliés, que era, bueno, Toulouse era a sede central, o lugar donde máis representantes e cristianos republicanos había nese momento, españoles, pois unha idea de a Unión Católica Española no existe. Iso que presenta en xullo de 1947 provoca a preocupación no Vaticano de que temos que facer ante esta proposta apoiada por un cardenal, o cardenal de Toulouse, que move, ademais, cunha presencia importante na Católica Francesa, porque foi un antifascista, e, por lo tanto, es dos poucos cardeais que foi antifascista, con toda a dinámica o problema que ten a República Francesa despois da Segunda Guerra Mundial, para recoñecer os seus arcebispos e bispos. Esa iniciativa que nace no mundo do exilio, co apoio do episcopado francés, ou dunha parte do episcopado francés, vai durar ata 1949. E o que produce as primeiras preocupacións, primeiro na Embaixada Española, que acontece a ser esta iniciativa, e segundo, nunha demanda que parte do nuncio Roncalli, do futuro Joan 23, nuncio en París, que demanda que a Iglesia Española ten que dicir algo disto. Non pode ser que teñamos aquí 400.000 refugiados españois, que moitos din que son católicos, e que temos que atendelos nós, e necesitamos apoio. E desa iniciativa empeza a moverse unha institución que nace en novembro de 1949, que é a Gens Hispánica. Gens Hispánica é o precedente do que logo será 4 anos despois, vemos que en novembro do 49, novembro do 53, a Comisión Episcopal de Migración. Quen é o presidente, e aquí chego a Galicia, por fin, quen é o presidente desa Gens Hispánica? O presidente desa Gens Hispánica é o arcebispo de Santiago, Fernando Quiroga Palacios, que ainda non encarga aquí, no 49. En encárgase da coordinación da axuda aos emigrados a América, e aí actúa Maximino Romero de Lema, que xa fai unha primeira viaxe a América para contactar con eles, etc. E unha primeira coordinación da axuda ou de coñecemento de primeiros contactos cos exiliados e refugiados en Francia. Envíase un religioso escolástico da Arquidiócesis de Valencia, que é Fernando Ferris Sales, que vai ser este religioso escolástico relacionado con a Arquidiócesis de Valencia, que a partir de aí convértese no pai da Comisión de Migración Española aos anos 70. É dicir, vemos que vai a estar como delegado de España no Consello Superior da Migración en Roma, vai a ser a persoa en Ginebra como delegado de España no Consello Internacional Católica da Migración, vai a ser a persoa que controla todo o proceso da Comisión
da migración española, que vai dar un salto cualitativo a partir de 1953. 1953 son moitas cousas. 1953 é o comprobato, pero 1953 é o consistorio, como diríamos, dos galegos. En 1953 nomease tres cardeais, que estaban tres eclesiásticos que pasan a ser cardeais, que estaban en España. Un deles era o Nuncio Cicognani, que pasa a ser cardeal, volverá a Roma en moi pouco tempo, e os outros dous eclesiásticos son de origen galega. Os dous son de origen galega. E os dous, ademais, teñen un percorrido, un currículum vitae similar. Arriba de Castro, nacido en la provincia de Lugo, Fernando Quiroga Palacios, nacido en la provincia de Ourense, os dous foron bispos de Mondoñedo, os dous contaban co aprecio da principal fonte de información para a Secretaría de Estado para tomar información sobre Galicia, que era o arcebispo de Valladolid, que fora bispo de Tui, Antonio García, que fai excelentes informes sobre eles. Os dous eran moi partidarios da acción católica, da expansión da acción católica, por lo tanto distantes, de alguna maneira distantes da falanxe ou do fascismo máis claro, pero os dous levábanse moi ben con Franco. De feito, foron bispos de Mondoñedo, cando Mondoñedo era Mondoñedo, pero logo pasou a ser Mondoñedo Ferrol. O sea, que Mondoñedo era máis que Mondoñedo. Ben, pois estes dous, Arriba Castro, se Quiroga Palacios foi presidente da Igrexa Hispánica, Arriba Castro vai coordinar, dentro do novembro de 1953, a Comisión Episcopal de Migración de aquí para diante. Por qué? Porque ademais nese momento é arcebispo de Tarragona. É o principal dirigente eclesiástico máis cercano, con máis relación con Francia. En canto é nomeado presidente da Comisión Episcopal de Migración, o primeiro que fai é unha misión e unha viaxe a Francia, onde visita os claretianos, de todo o que vimos esta mañá, etc. Todo isto, podríamos decir, bueno, pues, quedaría aquí sen explicar, se non temos en conta quen paga isto e quen asesora. Quen paga e quen asesora está en Ginebra, pero ven de vez en cando a España. Norris, que dicíamos antes, James Norris, que este factotum dos cartos norteamericanos para o tema de Cáritas e da migración, que non está relacionado, o tema de Cáritas e da migración, e Robert Melina, que é o gran factotum, o gran administrador da Xunta Social Americana en España, que entra nos anos a partir de 1954 en adiante, dunha maneira moi importante, que supón máis do 90% dos ingresos da liña da acción social e católica en España. Sí. Sí. Non se te está escoitando para Por nada. último, sí. Pero non está escrito. Algo. Está grabando. Sí, non me sale escrito. No, ahora mismo no. É que non sei. Pero está grabando, se te ve pequeño. Vale, dito isto que era o máis importante de ter as redes institucionais controladas, simplemente agora un percorrido por imaxes que axudan un pouco a poñer en situación, porque tampouco temos tempo, é simplemente alimentar un pouco a idea do debate. Hai unha primeira imaxe do xornal El Ideal Gallego, en 1950, que é unha primeira iniciativa de primeiros contactos ca comunidade exiliada a través da Iglesia. E aquí temos outro galego, que é un claretiano que vai ser Ignacio Cambeiro, un religioso de origen galega, que vai iniciar unha primeira misión cas fillas dos refugiados e exiliados españoles en Francia, organizando as colonias de verano, os campamentos de verano. E hai unha... A ver se... Puedo aquí ler o texto porque parece moi significativo. Hai unha primeira experiencia de achegamento a esa comunidade que ten un relato ben curioso neste xornal, porque as primeiras mulleres, que son precisamente mulleres da sección femenina, aí vemos o reparto de que organizacións actúan aquí, non é Acción Católica inicialmente, son mulleres da sección femenina que son enviadas a París e que van traballar cas fillas dos refugiados españois nese primeiro contacto. Di o padre
amigos con nuestro sápase llamar, y el recuerdo de la muñeira me traslada a ese delicioso rincón de la tierra donde nací y del que no me puedo olvidar en medio de ese inmenso y distraidísimo París. Bueno, Ignacio Campeiro vai ter moita importancia porque vai ser 3 anos despois nomeado polo Cardeal de París, polo arcebispo Cardeal de París, o superior da Comisión Católica Española en Francia. Co conseguinte enfado do goberno español e da Igrexa Española, porque isto é unha decisión que toma o Cardeal de París, toma a Igrexa Francesa. E o Ministerio de Asuntos Exteriores vai aprobar, Martín Artajo vai aprobar unha lei para, co conseguinte enfado da Igrexa Francesa e da Santa Sede, negando un conflicto aberto que vai durar máis de 3 anos, entre quen ten a competencia para nomear o superior da Misión Católica Española en París. Porque, cando falamos de competencias, podía ser o Estado español, por o tema de quen pagaba, decían, bueno, pues estamos pagando unha parte de este presupuesto, temos que ser nosos que temos a competencia. Pero, canónicamente falando, esta competencia, se eran religiosos, tiña que ser da Sagrada Congregación de Religiosos ou ben da Sagrada Congregación das Misións. É dicir, era competencia exclusivamente vaticana. E se falamos de Iglesia Francesa, pois tiña que ser a Iglesia Francesa. Quero dicir que, como vemos, a complexidade desta temática é importante e o Ignacio Campeiro está aí neste conflicto, ten que reunirse con Franco, ven a Madrid, entrevístase con Martín Artajo, e hai toda unha serie de cuestións de conflicto que vanse solucionar a partir de 1954, porque no ano Xacobeo, 1954, o arcebispo de París visita Santiago e reúnese aquí con Cardeal Quiroga Palacios. E a conversa entre Cardeal Quiroga Palacios e o arcebispo de Santiago, o Cardeal de París, pois facilita esa negociación que vai facer que, bueno, Ignacio Campeiro ao final foi nomeado por os dous, non foi por un, foi ca aceptación do réxime español. E vai ser sempre un tira a forza de, bueno, isto da Misión Católica Española a quen lle corresponde, non? Ao final é o réxime franquista que vai gañar esa partida porque cada vez vai estar máis claro que dentro de Francia vai ser a Misión Católica Española controlada polo réxime franquista que é o que paga. Pero durante uns anos vai estar no candereiro. Vale, bueno, o relato nese xornal permítenos, bueno, ver un pouco cal era a visión dos españoles respecto a Francia ou dos franceses respecto a España, non? Católicos de un lado e no outro, pero había visións moi críticas. Non me vou parar, pero daría moito sobre ese artigo porque, bueno, é ben interesante. Vale, aquí tenemos, por exemplo, unha referencia do principal órgano de noticias da National Catholic Welfare Conference, que é a primeira conferencia episcopal nacional que houve no mundo, que foi a dos Estados Unidos, creada a partir de 1917, a Primeira Guerra Mundial, e que despois vai servir de modelo para moitas outras. Ten un organismo que, ademais de unha asencia católica de noticias, que aí, por exemplo, está a falar da primeira reunión da Comisión Internacional Católica en Barcelona, da súa presencia, etc. E aí temos ese consistorio galego no que Quiroga Palacios e Arriba e Castro, despois de ser nomeados cardeais, o primeiro que fan é ir a Madrid a recibir a honra e reunirse e dar conferencias no Centro Gallego de Madrid. No Centro de Gallego de Madrid falan desas primeiras conferencias, ainda non cunha visión da migración, pero sí a partir de 1954 sabemos con Comisión Católica da Migración Española na nosa capital, aí empezas a falar de Fernando Ferris, que este religioso que falaba antes, que vai ser o executivo, a man executiva de todo isto. Nesa revista El Español, que é moi sintomática, os discursos que trae todo isto, un pouco a idea de que España non tiña problema ca migración, non había exiliados, non había refugiados, isto non é unha cousa dos franceses e unha preocupación de outros, eles non tiñan. Isto empeza a cambiar. Nas páxinas desa revista, por exemplo, Xaneiro de 1955 recolle 4 páxinas sobre a visita e a misión do cardeal Arriba e Castro en París, moi interesantes, con moita información en París, en Toulouse, en Lyon, en varios lugares, onde vai recollendo, bueno, pues, cal é a situación da Igrexa Española en relación cos inmigrados en Francia ou cos refugiados en Francia. Bueno, hai máis noticias sobre a relación desa Comisión Católica Española de Migración. Vemos abaixo, por iso puse nesta noticia, que falase dunha revista da que logo falará o profesor Luis Domínguez, que é a revista Panjón, que vai a estar
tamén asociada ao tema da migración, pero neste caso no tema do apostolado do mar, pero vemos que coinciden un pouco no tempo, ¿no? Os procesos, porque ao final non deixa de ser unha parte dese todo que é o proceso de internacionalización das vías institucionais. E non esquecer nunca que todo isto está coordinado, máis que dende Roma, dende Xenebra. Xenebra, os norteamericanos, os católicos norteamericanos que están en Xenebra, en relación cos organismos da ONU, son os que, digamos, establecen un pouco as directrices, e logo Roma aproba ou non aproba, pero as directrices veñen de Xenebra, que ademais é un pouco de onde veñen os cartos, ¿vale? Porque teñen as orientacións. Por exemplo, nesas jornadas nacionais de delegados de ciencias de migración hai participación de eclesiásticos ou de delegados norteamericanos. Estamos a falar de España, en Madrid, no ano 54, 55, 56, continuamente veñen os eclesiásticos norteamericanos, ou ven eclesiásticos ou laicos norteamericanos, porque non é só o tema da migración, ou non, o máis importante é como desenvolver o tema da axuda social americana, garantir que esa axuda social americana sexa efectiva, que non haxa corrupción, que é un tema complicado, e que realmente, bueno, pues, esa operativa que cumpra cas normativas establecidas. Vale, visto fala Luis Domínguez Lobo do párroco Jesús Espinosa, que é moi importante para o apostolado do mar, pero tamén levaba en Vigo, en Galicia, esa parte da Comisión de Migración, e dentro de como Galicia vai ocupando ese papel, non só por personaxes, como dicíamos antes, dous cardeais e o xefe da Misión Católica Española en Francia, que tamén era galego, senón, incluso no ano 58-59, vai ter unha referencia internacional porque vai ser lugar de reunión no 59 dese Congreso Internacional do que logo se falará do apostolado do mar, e xa antes previamente no 58, como dicen esta mañán, dese 18 Semana Social Católica de España íntegramente dedicada ás migracións, tempo antes do que fixera logo posteriormente o ano seguinte será o réxime, será o Estado que faga na Coruña, a primeira da Iglesia foi en Vigo e Santiago, e no 59 na Coruña faise o segundo Congreso Nacional de Migración, que xa está directamente organizado polo Estado e non pola Iglesia, pero é como unha resposta ao anterior. Dito isto, pois deixo con Luis Domínguez, que seguro que Bueno, eu vou falar fundamentalmente dunha obra que é a obra do apostolado do mar, nun contexto en que durante moito tempo non se identificou os mariñeiros con os emigrantes, parecía que os mariñeiros non emigraban. Claro, cando un pensaba que un mariño mercante pois viña unha vez ao ano a casa, ou un mariñeiro que iba a Terra Nova pois pasaba 7 ou 8 meses fora e volvía, pois ese número de emigrante pois parecíase bastante. E entonces hai que decir que o apostolado do mar non é unha iniciativa católica. Van a ser as igrexas evangelistas, fundamentalmente os baptistas e os anglicanos, os que van a comezar esta, digamos, interese e a creación de estruturas para atender espiritualmente tamén materialmente os axentes do mar. Isto ocorre en Gran Bretaña fundamentalmente, tamén en Holanda, non hai que esquecer en Francia, non hai que esquecer que son as mariñas mercantes máis potentes do momento, por tanto é lógico que se sai onde esta preocupación xurde por primeira vez. En 1818 aparece a primeira igrexa destinada a Santo Tomás, que é esta British Ark, que funda un ministro baptista, Smith, que non só ten preocupación espiritual, porque se en 1818 se crea esta primeira igrexa, en 1824 crea o primeiro centro para atender, centro noturno, fonda nocturna para atender os mariñeiros que chegan a deshora e non teñen onde acollerse. 2 anos despois, en 1827, crea unha escola asilo para nenos e nenas de mariñeiros mortos na mar. E veremos que estas iniciativas logo van ter percorrido tamén con iniciativas moi parecidas no caso católico. Os católicos hai que agardar hasta finais do século XIX, 1890 máis ou menos,
para que unha sociedade laica, a Sociedade de San Vicente de Paul, que se fundou en Francia en 1833, cree os primeiros centros en distintos portos para atender os mariñeiros católicos que tiñan un tipo de necesidade. E este 1894, para que tamén en Francia se cree a Sociedade de Obras do Mar, que ten como gran novedade que fleta barcos hospitais para atender os mariñeiros franceses que están en Cartago. Sería xa un primeiro punto de conexión con esta asistencia social. No mundo católico, estas son as primeiras iniciativas, pero o Apostolado do Mar como tal nace en Glasgow en 1920, é unha iniciativa laica dun antigo monxe benedictino anglicano que se pasa ao catolicismo e, por lo tanto, se seculariza, Peter Anderson, e de Arthur Gannon, que é un pouco o líder da acción católica, dos hombres da acción católica en Glasgow. Estes dous laicos fundan esta primeira organización en 1920 e en 1922 recibe o reconhecimento vaticano, transformase na ópera, na obra do Apostolado do Mar, xa con carácter internacional e ponse a cabeza, por parte do Vaticano, o arcebispo de Glasgow, Donald McIntosh, que antes de ser arcebispo de Glasgow era o reitor do Colexio Escocés en Roma. Por tanto, tiña unha conexión directa co Vaticano militar. No caso de España, o primeiro centro crease en Barcelona en 1927 e digamos que este centro se crea pola iniciativa, pola propaganda que ven facendo Arthur Gannon, que é o fundador en 1920 do Apostolado do Mar en Glasgow, xunto coa Sociedade Sacerdotal do Apostolado Popular, que era unha sociedade creada, creo que en 1905, que foi vicepresidida e presidida por Blai Daniel, o futuro arcebispo primado, cunha vocación social moi pronunciada na Barcelona do momento, e o bispo Mirades, con todas estas, digamos, consellos e influencias, decide crear o primeiro centro de Apostolado do Mar en Barcelona e encomendarlo a este crego, Luis Brugadi Panizo, que era catedrático de alemán no Instituto Público, no Instituto Nacional de Barcelona, e que crea a Pía Unión de Mariñeiros. Nese mismo ano, crease en Bilbao o segundo centro, pero hai unha diferencia moi significativa. Mentres que en Barcelona o liderazgo é totalmente eclesiástico, en Bilbao é laico. Trinidad García, un burgués políglota de Bilbao, quen se pon ao fronte deste centro, e é o centro de Bilbao que vai ter máis proxección internacional. De feito, en 1931 creouse un Consello Internacional do Apostolado do Mar, con sede en Londres, e ven a Bilbao a facer unha das súas executivas en 1934, preparatoria do congreso que vai haber en Hamburgo, onde se van a aprobar as constitucións do Apostolado do Mar. A atención do Apostolado do Mar, en xeral, de todos os apostolados que teñen que ver coa emigración, provoca no seo eclesiástico un debate moi xurídico, moi técnico, que ten que ver co dereito canónico, que é o debate que hai entre o principio de territorialidade que informa o dereito canónico desde 1917, na diocese o bispo é Deus, e, por lo tanto, só o bispo da diocese pode tomar decisións, e os apostolados especializados, como é o caso do apostolado da emigración, dos capeláns emigrantes ou do apostolado do mar. Como é que ven alguén de fora aquí a intervir cos católicos cando son a única autoridade que teño potestade sobre os católicos, sobre a lei da miña diocese? Eso xera un conflicto importante que non se vai a solucionar, ou cando menos, non digo solucionar, non se vai a encamiñar hasta a publicación da Exul Familia. A Exul Familia, entre outras cousas, ten unha función clave, que é a de pôr un pouco de orden neste caos, en esta conflicto permanente entre o que eles chamaban os ordinarios de incardinación, é dicir, os bispos que ordenaban a determinados sacerdotes cataláns, e os ordinarios locais. Os ordinarios
ordinarios do territorio onde eses bispos, onde eses capeláns, perdón, exercían a súa función. Quen mandaba sobre eles? O ordinario de incardinación que os enviou ali ou o ordinario do territorio no que estaban a traballar? Bueno, no caso do apostolado do mar, isto solucionouse dunha forma moi vaticana. Aí no medio está o bispo. O bispo de Tui Vigo, José López Ortiz, vai a ser o delegado nacional do apostolado do mar. A Comisión Episcopal da Emigración, da que antes falaba José Ramón, é unha comisión que ten un presidente e tres vocales, tres bispos vocales. Un deses tres bispos é López Ortiz. E a López Ortiz vai se encargar a xurisdicción, digamos, do apostolado do mar. Non sin problemas, porque hai outros bispos que dicen que, bueno, eso de que o bispo de Tui Vigo sexa o que tome decisións a nivel español co apostolado do mar, cando eu tiño aquí un porto, eu tiño aquí uns mariñeiros, pero son meus, en fin, ese é un problema de encaixe, non? Hai tamén unha palabra moi bonita que eu non coñecía, que é o da xurisdicción cumulativa, que é algo que aparece no dereito canónico a partir do vicariato castrense. E aí hai unha polémica sobre si os capeláns de emigración e os capeláns do apostolado tiñan ou non xurisdicción cumulativa, é dicir, tiñan xurisdicción a par que o bispo do territorio no que exercía, ou tiñan que estar totalmente sometidos aos ditados do bispo do territorio no que exercían a súa función. A dereita do bispo aparece Monseñor Jesús Espinosa Rodríguez, un personaxe clave porque en 1930 vai a conseguir de Antonio García García, que tamén se falou antes José Ramón, na altura o bispo de Tui, a licencia para pedir donativos para erguer un templo votivo internacional do mar en Panxón. Esa iniciativa que consigue en 1930, fundamentalmente contiñido proveniente de migrantes de América, vai a financiarse e se vai a construir o templo. Vai a construir ademais Antonio Palacios, un arquitecto moi recoñecido, empeza as obras en 1932 e en 1937 bendícese o templo xa e celebrase a primeira misa. E despois da guerra, a partir de 1940, vai crear unha casa rectoral, unha residencia e o que será en 1948 o Orfanato Nacional para nenos de mariños mortos na mar. E en 1944 este Jesús Espinosa Rodríguez vai ser nomeado polo cardeal primado coa anuencia do arcebispo de Valladolid, administrador apostólico de Tui, Antonio García, como director nacional do apostolado do mar. Por que recibe este nomeamento? Hai varias razóns. Unha, evidentemente, que o Templo Votivo Internacional de Panxón é unha obra realmente importante e a residencia que construye e que lle dá certo prestigio. Outra, que as alternativas eran Barcelona e Bilbao, e Barcelona e Bilbao tiñan un pero naquele momento non especialmente controlable ou presuntamente controlable polo réxime, Tui non había ese problema, e, ademais, Espinosa Rodríguez tiña uns contactos magníficos coas altas jerarquías da Armada. De feito, en 1939 celebra a primeira ofrenda ao mar, esa ofrenda acaba sendo a ofrenda nacional ao mar, e a partir de 1940, casi cada 3 anos, máis ou menos, asiste personalmente a ofrenda o ministro do mar. O ministro da Marina Española vai ese día a Panxón a celebrar esta ofrenda do mar. No lado esquerdo aparece Xavier Esquivel, que é un grego vasco que vai a diocese de Tui Vigo e ali exerce como capelán do mar e como, digamos, a persoa que vai levar o tema do apostolado do mar no día a día. Ata o punto de que é nomeado secretario executivo nacional do apostolado do mar. Esa foto é unha foto que lle tiran mentre se está embarcado nun bacaladeiro en Terranova. Ben, moi na liña de Ángel Herrera, desde o primeiro momento, desde Tui Vigo, tense
tense moi claro que os medios de comunicación e a prensa son un papel moi importante, por lo tanto hai que ter un órgano propio. De feito, en 1939, es decir, no mesmo mes de abril de 1939, cando acabou a guerra, no mesmo mes aparece Faro de los Mares. En principio é unha folla parroquial, son 4 follas, unha folla parroquial máis. Pero preséntase como órgano da Pía Unión de la Virgen del Carmen. Esta iniciativa que aparece aquí en Vigo, betecida, como ven aí, unhas palabras de Antonio García García, deixa de publicarse en Panxón e pasa a publicarse en Bilbao durante uns anos e desaparece. É un primeiro intento. En 1955 xa a cousa cambia. En 1955 xa non temos unha folla parroquial. Temos unha revista, ademais, os exemplares que se conservan na Penzol en Vigo son dunha calidade bastante boa, de imaxe e de papel, que Panjón. E Panjón xa non é unha folla parroquial, xa é a revista do Apostolado do Mar. E esta vai ser unha revista que se publica no 55-58, hai unha etapa 55-56 con as características e logo, a partir de aí, coa crisis de febrero 56, cambian un pouco como veremos. E por último, no ano 59, temos a terceira, que é Estela Maris, e Estela Maris aparece como órgano do Apostolado do Mar de España. Xa hai, por tanto, aí unha evolución significativa. Ben, a principal, o escaparate de asistencia social que fai o Apostolado do Mar vai a ser fundamentalmente o Orfanato Nacional Virgen del Carmen, que, como dixen antes, se funda en 1948. Aí teñen dúas imaxes. A primeira é unha imaxe, digamos, máis ou menos clásica dunos nenos na escola, coa, digamos, vixiancia desta, non sei que corre religiosa desta freguesa, e abaixo teñen tamén alumnos, pero xa aprendendo morse, é dicir, é unha escola que, igual que eran as escolas de indianos, no caso de migración, preparaba os nenos para ser marineiros. Tanto non só había unha preocupación pola súa formación, digamos, clásica e reglada, sino tamén unha especialización profesional importante. E no lado dereito da imaxe teñen as contas do orfanato entre o 49 e o 59. Aquí o que me interesa é que vexan como os anos previos ao plan de estabilización demostran hasta que punto o plan de estabilización era inevitable. Os números vermellos que antes apareceron en algún ano puntual, a partir do 57 son constantes. É dicir, os ingresos que ten o orfanato son inferiores aos gastos anuais que ten ese mismo orfanato. Trátase dunha prensa reivindicativa, e poño entre paréntesis con licencia, e no doble sentido de con licencia. É dicir, con licencia porque é unha reivindicación, digamos, acomodada ao momento, e con licencia porque, como saben, os órganos de prensa da Igrexa Católica non pasaban por censura previa. Entón, tiñan un marxen de poder decir algunhas cousas que non se encontran na prensa ordinaria. Por exemplo, aparece, a partir do número 2 da revista Panjón, unha sección que é Cartas ao Director. En esas cartas ao director hai, só conseguimos 2 exemplares, o número 2 e o número 3 exacto, porque o 5, o 6, o 7, o 8 e o 9 están desaparecidos por ahora. Pero no número 2 aparece unha primeira carta donde un mariñeiro dice, vamos a ver, nós estamos nas condicións, dice textualmente, nas condicións que non teñen nin os penados, porque a calquer penado se lle permite ver a familia. A nós, en teoría, permítese ver a familia unha vez ao ano, pero hai unha opción que permite a lei que fai que o armador nos poida ter 3 anos sin volver á nosa terra. E, por lo tanto, durante 3 anos non podemos ver a familia. De tal maneira, dice a carta, que cando chegamos a casa vemos que un neno que deixamos con 1 ano, cando chegamos de volta, chora e escapa de nós cando queremos abrazalo, porque non nos coñece de nada. E ao lado hai outra carta dun oficial da Mariña Mercante
na que dice que pasa? Que os armadores españoles ganan menos que os armadores dos outros países, porque os salarios que nos están pagando son moi inferiores aos salarios que reciben os nosos compañeiros das marinas mercantes de outros países. Isto aparece nunha jornada de prensa editada en España, en Vigo, en 1955. Evidentemente, isto non aparecería no Faro de Vigo, non aparecería na Voz de Galicia, nin en ningún periódico da época. Pero fíxense, en 1959, esa pasada, bueno, hai incluso unha segunda carta no número 34, no que se dice que, vamos a ver, Portugal ten un hospital do mar en Terranova. E resulta que os españoles somos os únicos que non temos un hospital. Acaba de morrer un mariñeiro porque cando chegou a San John se estaba morto. Se hubiéramos tido un hospital do mar, isto non hubiera acontecido. De feito, no ano 55, López Ortiz escribe directamente, o bispo de Tui escribe directamente o director da Xunta Técnica da Acción Católica, Roberto López, dicíndolle que hai que mover en Madrid ese tema, porque os armadores están obligados a fletar entre eles un barco hospital para atender os mariñeiros en Terranova. Xa no ano 59, este titular non parece dunha publicación religiosa. Podríamos pensar que mundo obrero, que unidos, marinos, unidos, e ainda que evidentemente a linguaxe que despois hai no texto é unha linguaxe moi edulcorada, insiste en que só unidos podrán conseguir as súas reivindicacións e mellorar a súa situación. E tamén ao lado de toda esta, digamos, reivindicación está, digamos, a de informar sobre o convenio colectivo do traballo, os reglamentos laborais marítimos, para que a xente coñeza cales son a legislación que lle afecta. Tamén aquí vamos a ver que no caso do Apostolado do Mar de Vigo vai haber unha especialización moi concreta, que é a dos bacalareiros, a dos barcos que faenan en Terranova, en Groenlandia e en Labrador. Non se ve desde aquí, pero o titular dice que dentro das grandes noticias que hai polo avance técnico dos barcos españois, que son un orgullo, hai unha sección, os bacalareiros. Entón dice, porque nestes barcos, que técnicamente teñen uns motores magníficos, etc., os camarotes donde teñen que pasar a súa vida, xa que os mariñeiros son infames. Isto dice textualmente neste artigo. E hai un conflicto do que a prensa non di absolutamente nada, que ten lugar en agosto de 1959. Hai tres grandes compañías bacaladeiras en España. Pisbe, que é o 70% de todo, que é vasca, en Masaya, Pepsa, que está en Coruña, e Copiva, que está en Vigo, que é antecesora do que logo será Pescanova. Para que se faga unha idea da desproporción, Pisbe ten 13 voos faenando en Terranova, mentres que Copiva só ten 2, ten 4, pero turnanse 2 anos. Un deses dous barcos é o Fontefría que teñen aí. Este é un barco, no que no ano 54 estivo embarcado durante unha marea, Xavier Esquivel, convivindo cos mariñeiros, vendo un pouco cal era o diario. Bueno, o caso é que estes mariñeiros, cando van a embarcar en febreiro do ano 59, reciben unha oferta de Pisbe que lles paga 1.300 pesetas máis ou menos. 1.300 pesetas do ano 59. E entón van ao armador e dicenlle, mira, temos esta oferta de Pisbe, se ti non nos faz o mesmo, marchamos. Entón, o armador dice que non se preocupen, que lles vai igualar o salario. Embarcan, cando están na mar, morre o presidente de Copiva, que era o presidente da Diputación e antigo alcalde de Vigo, Luis Suárez Llanos Menacho, e cando chegan ao porto o 7 de agosto, non lle dan ese plus que lle tiñan por ver. E entonces protestan, dicen, bueno, non os preocupedes que isto vamos a arreglar. Eles avisan de que se non arreglan non se volven a embarcar, e o 12 de agosto reciben xa a carta para embarcarse na boca. Estaban nunha situación de semiservidume, porque os mariñeiros, para poder embarcar, tiñen que ter unha libreta de embarque.
E a libreta era un documento que custodiaba o armador. Non era como o pasaporte que ten cada un, sino que era o armador que tiña as libretas de todos os mariñeiros e se non lles devolvía a libreta non podían embarcarse en ningún outro barco e, por lo tanto, non podían fazer. Ben, eles neganse a embarcar, 33 dos 60 mariñeiros neganse a embarcar e entonces van a comandancia naval e o comandante naval meteos presos. O xuiz da comandancia naval libera-os o mesmo día, pero o comandante cesa inmediatamente ese xuiz, nomea outro e están presos durante 9 días. Aos 9 días liberanos coa prohibición de poder sair de Vigo. A final de setembro permítelles embarcar en cabotaxe, non volver a... Pois estes mariñeiros escriben unha carta con todo isto, está no arquivo diocesano, pero non ten destinatario, se foi o obispo, se foi a Esquivel, intentan a intermediación da xente do apostolado do mar neste conflito. Ainda non estou en condicións de saber como acabou a cousa. Ben, como decía José Ramón, en 1959 celebrase o 13º Congreso Internacional do Apostolado do Mar en Vigo. Por que en Vigo? Bueno, porque os primeiros antes da guerra foron casi todos na Europa do Norte, en Gran Bretaña, en Francia, en Holanda, en Bélxica, en Alemania. O de 1950 foron en Roma, por lo tanto, digamos que tocaba o turno a unha potencia mariñeira, sobre todo no mundo da pesca como era España, e dado que, como vimos antes, a xerarquía do apostolado do mar estaba en Vigo, foi este o lugar elegido. E xa para rematar, hai un principio básico do dereito canónico que é o de rendición de contas. E aquí me parece moi interesante ver as contas da Pía Unión do Apostolado do Mar. Esa Pía Unión que era a que financiaba o orfanato, do que antes falamos. O titular que anda abaixo é o titular que fai o secretario chanceler de Vigo. O secretario chanceler dentro da diocese é o tesoreiro, podríamos decir. Dice, unha gran obra social en beneficio do personal do efectivo. Porque se fixa, dos ingresos que ten a Pía Unión, no ano 59, só o 12% vai ao orfanato e o ano seguinte só o 12%. Mientras que só o administrador, o salario dunha única persoa, o administrador, levase o 9% no ano 59 e o 8, prácticamente 9%, 8,8% no ano 60. Teñen as contas tamén da Dirección Nacional do Apostolado do Mar no 60 e no 61. E aí poden ver como hai unha partida moi grande dos ingresos que corresponde a un préstamo que fai a Caixa de Aforros Municipal de Vigo e outro préstamo que fai o propio Jesús Espinosa. Iso ten que ver co que teñen a dereita, que son os gastos da oficina da Comisión Católica Española de Migración, que tiña unha oficina en Vigo. Aí poden ver que, amén dos soldos, porque hai 27 secretarias, hai un gasto moi importante en franqueo, en propaganda e en material non inventariado. O auditor que fai estas contas dice que non entende como unha oficina destas características ten uns gastos tan grandes para propaganda e para franqueo. E a resposta que non sei é que a estabilización fixe nos moito dano. Perdemos moitísimos donativos. E gracias a unha intensísima campaña de propaganda conseguimos, no ano 61, recuperar o nivel e incluso ampliar o nivel de donativos. Que funcionaba, como o propio doutor dice, máis como unha empresa comercial